Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Unha vez máis aquí, un domingo máis, este 4 de agosto, mes das Marías, no noso programa do Patronato da Cultura Galega, que conta, como saben, co apoio da Xunta de Galicia. Temos en estes momentos 10 grados, os ceus están nublados e Ana Lorenzo está con todos os papeles a man. Bos días. Hola, bos días, sí, que máis remedio. Bueno, vamos a empezar con música. Queridos ouvintes, a pregunta que hoxe facemos é simple e podríamos facela en calquer país do mundo. Que nos une a terra en que nacemos? Escóllese ou nácese no lugar ao que nos sentimos unidos? Porque un pertence ao lugar que o viu nacer, mas tamén a aquel país, a aquel lugar que o acolle e que lle dá oportunidades de vida. Estes días, Galicia celebrou o Día da Patria Galega, a festividade do noso país galego, pero tamén foi o Día dos achegados, dos foráneos, que axudan a construir Galicia cada día e de maneira colectiva. Foi, por tanto, o Día de un país solidario, acolledor, innovador e orgulloso da súa lingua e da súa cultura, e de ser tamén como somos. Coincidindo con estas datas, tivo lugar no Congreso Español un profundo debate político sobre a acollida de menores emigrantes para garantir o seu benestar. Amigos, foron moitos os galegos que marcharon en un barco para buscar un futuro mellor, para si e para os seus fillos. Por eso os galegos non podemos ter unha memoria tan frágil como para esquecer que non hai tantos anos que eles marchaban éramos nós. Ainda hoxe, a pesar de que as condicións non son as mesmas, os galegos siguen marchando. Galicia é un país de acollida, é un país solidario, porque levamos marcada na nosa pel a necesidade de deixar a nosa terra para buscar mellor vida en outra.
Por eso non podemos permitir que se queiran facer da emigración a mecha con que pretenden discursos racistas e de odio cando falan de avalanchas e de situacións de emerxencia, como para meter medo á xente e vinculando a emigración coa delincuencia. Tan só daremos un dato. Dos 420.000 delitos cometidos en España, 7 de cada 10 eran españoles. 7 de cada 10. Que non nos engañen entonces a nadie con políticos como o de Vox, porque todos sabemos que Galicia é terra de acollida, claro que sí. É terra de acollida porque se ergue sobre os ombreiros das xeracións anteriores e xeracións enteiras de emigrantes. Non debemos, por tanto, respaldar a quenes queren deshumanizar a persoas que fuxen das guerras, das dictaduras e da fame, só por o color da súa pel ou da súa fala. Teñamos conciencia de que esos discursos de odio son como lume. Son moi fáciles de prender, pero moi difíciles de apagar. Vamos a falar hoxe co antropólogo galego Xurxo Allán Vila, un lucense doutorado en Historia con unha tesi sobre a arquitectura doméstica nos antigos castros galegos. Os castros son esos poblados fortificados cando a nosa terra era celta. Os castros tiñan tamén unha dimensión máxica porque construíanse en sitios altos, moi cerca do ceo. Son en realidade o vestixio máis notable do pasado celta en Galicia. Xurxo Allán anduvo por Montevideo estes días e hoxe temos o prazer de contar con el sempre en Galicia. Moi bons días, Xurxo, e grazas por atendernos.
Bueno, parece que temos algún problemiña de audición. Vamos a ver se o solucionamos. Falábamos disto porque a verdade é que Galicia é imposible non enamorarse desos castros galegos que miran hacia o mar. Vamos poñer, por exemplo, o de Baroña no Porto do Son, o da Garda, Viladón, etc. Pero que diferencia, vamos a queríamos preguntarlle a este antropólogo, que diferencia entre un castro e unha citania, por exemplo, pero tamén saber cal foi o motivo de que viñera hasta Montevideo. Xurxo ten tamén unha tesis doctoral fundamentándose na arquitectura doméstica neses castros, pero de que vivían e como vivían e como. Todo eso queremos comunicarnos con él, e xa está, creo que xa está ao outro lado do teléfono. A ver si Ana me dá entrada con... Bueno, pois sí, parece que sí, que está ao outro lado do teléfono Xurxo Allanvila. Xurxo, moi bons días. Hola, bons días, que tal? Gracias por atendernos. Que te trouxo por Montevideo, Xurxo? Ben, pois fui a Montevideo porque desde anos temos moita relación coa Universidade da República, un laboratorio de arqueoloxía e patrimonio dirixido por Camila Gianotti, e, bueno, pois moitos e moitas colegas uruguayas formáronse canda nós en Santiago de Compostela, en Galicia, e temos moitos vencellos con eles. Entón, bueno, fui ali a Montevideo a ver proxectos que están levando a cabo, pois eso, na zona interior, aí en La Paloma, e tamén proxectos de recuperación da memoria histórica da represión da ditadura militar uruguaya, por exemplo, na Tablada. Bueno, fun a visitar así estes sitios con estes colegas, e aparte tamén fun guiado por unha historia familiar, porque a madriña do meu avó emigrara a Montevideo no ano 10, non volvimos a ver moito dela, e, bueno, pues tamén aproveitei para tentar reconstruir un pouco esa historia familiar alén mar, non? Como viches a antropoloxía en Uruguai, tendo en conta que agora teñen moito traballo con isto dos desaparecidos, verdad? Pero tamén con unhas pedras máxicas que aparecen alá por Paisandú e por esos sitios. Que contacto tiveches? Sí. Ben, pois, bueno, é a verdade que eu teño en alta estima, non, todo o traballo que se está a facer en Uruguai, porque eu creo que é unha referencia de antropoloxía latinoamericana. De feito, os meus colegas agora están moi interesados precisamente no pasado das minorías escravizadas, por exemplo, non? A poboación negra que traballou nesas grandes facendas, non? Do norte do Uruguai, por exemplo, están recuperando tamén a historia, bueno, da muller, non? Que tamén foi unha das grandes marxinadas no relato historiográfico, todo o mundo dos cerritos de indios, non? Dese mundo desa monumentalidade megalítica que son tan parecidas ás modorras nosas, non? As mamuas que temos en Galicia tamén, desas primeiras sociedades labregas, non? E eu creo que, bueno, que a día de hoxe se están abrindo moitos eidos de pesquisa, de investigación na arqueoloxía uruguaya, que están sendo seguidos con moito interese, non, pola xente que estamos aquí deste lado. Tamén se está traballando moito na arqueoloxía histórica, non, nos primeiros asentamentos españois tamén no Río da Plata. A nivel de arqueoloxía histórica tamén hai unha cosa que nos interesa moito, que foi a axuda que prestou unha parte da sociedade uruguaya a causa republicana durante a Guerra Civil Española, sobre todo esas latas de conservas, non? De fraiventos e todo este tipo de cousas, pues tamén nos están interesando agora a nivel de arqueoloxía do pasado contemporáneo, non? Fai pouquiño antes de contactarme contigo, eu comentáballe aos nosos ointes que estando en Galicia é imposible non enamorarse dos castros, esos castros que miran hacia o mar, verdad? Pero, Xurxo, que diferencia ti como experto, que diferencia hai entre un castro e unha citania? Ben, pois efectivamente, moi boa pregunta. Temos que ver que que chamamos cultura castrexa son as comunidades que viviron en Galicia ao longo do primeiro milenio antes da nosa era, vale? Os castros máis antigos, as aldeas fortificadas máis antigas xurden no século X, IX antes da nosa era, e son aldeas, bueno, pues fortificadas de pequeno tamaño. Entón, ao longo do primeiro milenio vai haber toda unha serie de cambios e de evolución social destas comunidades que vai levar o que tradicionalmente se chaman as citanas. As citanas son grandes poboados, pero estamos falando de 10 hectáreas, 12 hectáreas, 12 campos de fútbol, por poner unha dimensión semellante, que son
realmente cidades, son cidades castrexas que surden no século II antes da nosa era, que son as cidades que se van a topar os romanos cando chegan a Galicia máis ou menos pues, no cambio de era, ¿no? Estas cidades son, bueno, auténticamente monumentais, teñen varios recintos de murallas, bueno, realmente estamos falando de sociedades que preestatais, é dicir, o único que lle faltaba aos castrexos para configurarse xa en estados, como no mundo ibérico, que sí que había cidades-estado, ¿no? Pois, por exemplo, os castrexos non tiñan nin escritura, nin moeda, pero polo demais, digamos que cando os romanos chegaron a Galicia, as comunidades castrexas estaban xa evoluindo cara a unha sociedade estatal. Entón había unhas xefaturas, unhos xefes, unha clase, unha élite guerreira, non? Que era que dominaba, digamos, a sociedade, a produción de, pues, de ferro, de manufacturas, bueno, pues son grandes poboados con áreas especializadas de barrios de artesáns, barrios de almacenamento de cereal. Bueno, eu creo que os mellores exemplos na Galicia actual a Citarea de Santa Tegra, na fronteira con Portugal, que é o segundo sitio máis visitado de Galicia despois da Catedral de Santiago, e a cidade de Lásbriga, que hai un parque arqueolóxico da cultura castrexa en Carballiño, perto de Ourense, que é a cidade de San Cirván de Las, e, bueno, hai un centro de interpretación maravilloso, e, bueno, é un grandísimo exemplo das citaneas das que falas, non? A túa tesis doutoral fundamentouse na arquitectura doméstica dos castros. Como vivían e de que? Porque foi positiva a presencia de Roma? Bueno, o que estamos vendo, temos que ver que a arqueoloxía galega, a prehistoria, evoluiu moito nas últimas 2 décadas, no? Hai novos achádegos, novas excavacións, e mudou moito a visión que temos do mundo galaico, do mundo castrexo. Durante moito tempo tomábamos demasiado en serio os xeógrafos grecolatinos tipo Estrabón, que realmente trataba os galaicos como xente salvaxe, que non tiña aceite, que únicamente tiña manteiga, que non tiña viño, tiña cervexa, é dicir, unha imaxe moi bárbara, non? É certo que sempre houve esta imaxe salvaxista dos castrexos. A día de hoxe sabemos que era unha sociedade perfectamente adaptada ao seu medio, que estaba en contacto co que estaba acontecendo no resto do mundo, e é moi interesante porque máis importancia que o impacto de Roma quizá estivo, isto sabemos agora, o intercambio comercial cos cartasineses de Cartago a través sobre todo de Cádiz, de Gadir. A partir do século IV os comerciantes cartasineses púnicos chegan a Rías Baixas, e iso vai supoñer un cambio moi notable, ¿no? Porque o que fan os cartasineses é levarse escravos, levarse metal, eles viñan polo cobre, ¿no? Polo estaño, mellor dito, as illas casitérides, ¿no? Por esa casiterita, e as élites castrexas da costa empezan a importar, por exemplo, o ferro, ¿no? Que é unha introducción fenicia, cartasinesa, perfumes, cerámica pintada, perfumarios, elementos, digamos, suntuosos de un exemplo de comercio asimétrico, ¿no? É dicir, os cartasineses que estaban en dinámicas de mercado capitalista levaban materias primas, e as élites castrexas pois incorporaban innovacións tecnolóxicas como pode ser o ferro, o muiño xiratorio, que durante moito tempo se pensaba que fora unha introducción romana, agora sabemos que chegou a Galicia 4 séculos antes grazas a este comercio, ¿no? E despois son comunidades que están moi conectadas tamén coa meseta castelá, co mundo celtibérico, a través sobre todo do río Sil. Entón, estamos vendo que as comunidades castrexas había unha grande diversidade, había unha enorme riqueza cultural, e de feito os romanos identifican ata 20 povos prerromanos diferentes en Galicia, ¿no? Os límicos, os lemavos, os supertamariqui, bueno, non é correcto quizás a día de hoxe falar dunha cultura castrexa homoxénea uniforme, senón dun mundo bastante máis complexo, non? E que semellanza antropolóxica temos con Portugal, Xurxo? Ben, isto é moi interesante porque temos que ver que o mesmo nome de Galicia ven de Portugal. É dicir, a expedición de 10º Junio Bruto, no 138 a.C., chega a Foz, a desembocadura do Douro, e atopan un castro, que é o castro de Cale, que é onde están as adegas agora en o Porto Calem, non? Entón, claro, os habitantes de Cale son os caleicoi. Entón, os romanos tomaron, digamos, a parte polo todo. O primeiro pobo que entraron en contacto alén do Douro foron os calaicoi, e por extensión chamaronlle así a todos os povos do noroeste que irían coñecendo a posteriori, non? E de aí ven Calaequia. Calaequia ven a terra dos calaicos, que ven de Cale, e
o mesmo nome de Portugal o Portus Cale, ¿no? Que na Idade Media pues vai dar no século XII nome ao condado portucalense e despois a Portugal. Ben, independentemente desta historia etimolóxica, é certo que o norte de Portugal e a Galicia, a Teodouro, é unha realidade paisaxística, cultural, lingüística e mesmo social idéntica, non? De feito, a diferencia do resto de Portugal, o norte de Portugal, a zona do Miño, tras os montes, por exemplo, Braganza é unha zona minifundista, cun hábitat disperso, bastante conservadora tamén, por outro lado, e, digamos, a nivel patrimonial, a nivel lingüístico, paisaxístico e a nivel prehistórico, vemos que hai unha conexión, probablemente desde o Neolítico, estamos falando do cuarto milenio antes da nosa era, entre o norte de Portugal e Galicia. De feito, as culturas arqueolóxicas que se van sucedendo son as mesmas, non? Nos dous sitios, ata o punto que o reino suevo, que é o primeiro reino germánico que se xenera na Europa occidental tras a caída do Imperio Romano no século V VI, realmente ten o seu centro en Dumio, en Braga, digamos, ese era o centro da capitalidade do reino suevo que se extendía despois por toda Galicia, non? É dicir, ese vencello cultural pues, xa ten unha orixe prehistórica, eso sí que podemos dicir e afirmar, non? Xurxo, volvendo a Galicia, hai unha antropoloxía que diferencia a xente do mar coa do interior de Galicia? Sí, bueno, temos que ver que bueno, de feito, cando estiven eu aí no Padroado, bueno, impresionante a biblioteca que tendes aí, porque aí tedes todos os clásicos da etnografía galega, e hai que dicir que os etnógrafos galeguistas como Vicente Risco, ¿no? Xoca, Seguín Lorenzo, toda esta xente foi a que sistematizou un pouco todo o patrimonio etnográfico galego e diferenciaban efectivamente, como ben dis, entre as culturas mariñeiras, a cultura do mar e a cultura de interior, ¿no? Claro. En todo caso estamos ante comunidades campesiñas moi semellantes, pero é certo que na costa hai dinámicas moi diferentes, ¿no? Os povos da costa, igual que os castros da costa, estaban debruzados cara ao mar, con contactos a longa e a media distancia, pois había unha diversidade, unha diversificación máis grande do sector económico, non só dependía da agricultura, evidentemente, senón tamén da pesca de cercanía, do comercio, mesmo dos naufraxios, non? Deses grandes buques que chegaba a mercadoría ao mar, non? Pois, bueno, digamos que unha zona moito máis aberta ao mundo, obviamente, as comunidades mariñeiras que as comunidades do interior, non? Nese sentido, hai un desenvolvemento tecnolóxico moito máis grande, xa desde antigo nas zonas costeiras, non? Bueno, e ese patrimonio mariñeiro que, claro, coa reconversión industrial e as mudanzas económicas, pois realmente é un patrimonio que compre conservar, e temos a sorte de que na costa galega hai moitos museos etnográficos e mesmo museos da industria conserveira, que foi moi importante sobre todo para o ámbito feminino, non? Para, digamos, a entrada da muller no ámbito laboral en Galicia tivo moitísima importancia. Bueno, sí, a verdade é que ten unha idiosincrasia moi clara o patrimonio mariñeiro, claro, que compre recuperar, non? Falaches antes, Xurxo, da túa visita á sede do Patronato da Cultura Galega. Que podes dicir? Que che pareceu que estamos a facer pola cultura? Ben, mira, pois teño que dicir, eu, bueno, cheguei antes a Argentina, estive en Mar del Plata, que tamén é un centro galego moi importante ali, non? Despois estive en Bos Aires tamén, en Temperley, porque eu son da Pobra de Brollón, un concello do sur da provincia de Lugo, e temos a nosa casa de hijos de la Pobra de Brollón en Temperley. Claro. E, bueno, tive a ocasión de visitar bastantes sitios vencellados a galeguidade transatlántica, pero bueno, do Padroado xa coñecía un pouquinho a historia, porque eu estudiei na Universidade de Santiago de Compostela, e, bueno, grazas a Núñez Seixas e outros grandes mestres, coñezo un bocadiño que é a migración galega aí, e quedei fascinado. Fun con Carlos Marín, que é profesor na Universidade da República, bueno, primeiro por manter o legado do exilio republicano, non? Do exilio galeguista no exterior. Esa biblioteca, as clases de galego, entramos ali, que non lembro agora o nome da profesora de galego, non sei se me podo recordar ti, que estaba ali, bueno, abrirnos as portas, de feito acabamos dando a clase de galego nós, bueno, eso, con xente de orixe galega, pero tamén de orixe italiana, outra xente máis, bueno, foi unha xornada realmente alucinante, todas as actividades, eso, de pintura, ver, por exemplo, o busto original de Castelao, que a súa réplica está en Rianxo, ou pinturas de Roberto González del Blanco, é dicir, como preservades ese legado, e mesmo que
celebredes o Día da Galiza Mártir, non? Que me parece que é algo que xa se perdeu en moitas comunidades galegas transatlánticas que, bueno, eu sinceramente valoro moitísimo non só a loita pola cultura que facedes, senón tamén pola memoria política do galeguismo político republicano. Eu, nese sentido, emocioneime, de verdade, o sea, moitísimo. Xurxo, que impresión leva un antropólogo da xente do país uruguayo? Pois mira, eu a verdade é que me sentí como na casa, que de feito non sei, das 80 ou 90 persoas coas que tive en contacto, todos e todas tiñan antergos galegos, sabes? É dicir, en Argentina hai máis variabilidade, quizás, pero bueno, no ámbito urbano en Montevideo no que me moví, tamén con profesores e estudiantes en Rocha, é que todos son netos ou bisnetos de galegos e galegas, non? Entón, claro, é como estar, aparte que paisaxísticamente Uruguai, sorprendentemente, se non o coñeces, é bastante verde. Sabes, as zonas nas que tuve a ocasión, había zonas que me recordaban a terra xa de Lugo. É dicir, e a cultura galega presente na toponimia, nos nomes dos negocios, dos bolinches, dos locais. Foramos onde foramos, ata a fronteira con Brasil, había xente que mantiña cesa a chama da galeguidade, non? É dicir, eu cando cheguei a Galicia lle comentei a moita xente que non o sabía que o programa de radio máis antigo do mundo é o Voso, desde o ano 50, creo, se non me trabuco. 74 anos. A xente fica pampa. Sí, efectivamente. O sea, eu colaboro coa Radio Televisión de Galicia, ainda outro día me entrevistaron e estaban moi interesados nisto. Ou que na Catedral de Montevideo se diga unha misa en galego os domingos desde os anos, non sei, 40 tamén, ou algo así, é abrallante. O sea, hai moita xente que descoñece iso. Eu, bueno, como tamén estudiei Historia Contemporánea, pues coñezo, por exemplo, a figura de Xesús Canaval, que é fascinante tamén a historia dese home, dese mecenas Boso, pero, bueno, hai moita xente en Galicia que ainda descoñece todo o labor que estades a facer. Eu, de feito, me regalastes o libro de as historias estas a pedelar, non? É que non lembro agora o nome dun socio voso que escribiu un libro en galego de historias ao pedolar. Bueno, regalillo a miña mãe, está entusiasmada porque está escrito nese galego en xebre da infancia, non? Sí, é maravilloso. Xurxo, ademais de facer a misa en galego na catedral, ao rematar a misa cantamos o himno galego tamén na igrexa, na catedral, Bueno, eso é totalmente impensable aquí, é emocionante, a verdade, é emocionante. E é o que digo, en Argentina, por exemplo, claro, a situación económica é bastante pior, claro, sí. E estánse desmantelando todas estas organizacións da migración. De feito, bueno, é emocionante tamén, porque en Mar del Plata presérvase o último centro republicano español do mundo, que son xente moi maior, que está sobrevivindo, claro, tamén daquela maneira, non? Entón, dentro de todo este contexto, Montevideo é diferente, non? Entón, bueno, xa me contaron tamén un pouco a desfeita da Sociedade de Socorros Mutuos, non? Bueno, a sociedade mítica española, entón, o Padroado da Cultura Galega é unha das entidades que sobrevive aí con moito heroísmo, non? Polo que pude ver aí, non? Xurxo Llán, moitísimas gracias. A ver. Non, lembrache, porque ti preguntaches que se podíamos recordarte quen era o autor de A Beira do Lar. Sí. José da Fonte, chamase José da Fonte. Pepe da Fonte. A profesora de galego, que ti estiveches con ela, sí, chamase Carmen Lorenzo. Eso, efectivamente, Carmen Lorenzo. Bueno, eso foi unha xornada magistral, a verdade. Eu recordo con todo o garimo do mundo e emociona. Lamentablemente o galego está perdendo falantes aquí en Galicia, sobre todo entre as novas xeracións. Entón daban ganas de chorar ver que en Montevideo hai xente que sigue turrando do noso idioma. É moi emocionante, de verdade. O sea, para min, parabéns por todo o que estás facendo. Para min foi unha descoberta enorme e, por suposto, que voltaremos en breve aí. Moitas gracias pola vosa atención, de verdade. Xurxo Llán Vila, antropólogo galego, doutor en arqueoloxía, moitísimas gracias pola túa presencia sempre en Galicia e, bueno, as portas abertas da nosa audición están sempre para ti, Vale, gracias, hasta logo. Escribíache unha carta e dentro unha cinta verde. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme.
cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu non me deixa, se tu non me deixa, se tu non me deixa. María bonita, color da sireixa. Coloradiña da cara, delgadiña da cintura, mándache moitas memorias o capitán da falúa. Mándache moitas memorias o capitán da falúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento, que os señoritos da vila cos ollos te están comendo. Maruxiña date vento, Maruxiña date vento. María bonita, con la sireixa, casome contigo, se tu non me deixa, se tu non me deixa, se tu non me deixa. María bonita, con la sireixa. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores, que lles quero tanto, tanto. Aquí neste sitio, aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu non me deixa, se tu non me deixa, se tu non me deixa. María bonita, color da sireixa. Bueno, amigos, vamos agora a pasar as novas que nos chegan dende Galicia, pero antes quero dicir, quero denunciar que este programa conta cos auspicios da Xunta de Galicia e tamén de Bergantiños, a Ortopedia dos Nenos e a empresa CUTSA. Agora sí, unha muller presidirá a Sociedade Española de Astronomía. En 35 anos, só 2 mulleres presidiron aos astrónomos españois. O pasado 19 de xullo foi nomeada presidenta a científica de Negreira Minia Manteiga, que dende moi nena sentiu paixón pola astronomía. Aínda recorda ela cando, sendo unha rapaciña en 1969, seu pai despertouna para ver pola televisión a chegada do home á Lúa. Comezou estudando física e logo pasou para a astrofísica. Actualmente traballa no proxecto Gaia, que ten por obxectivo censar as estrelas da Vía Láctea, un proxecto sen dúbida ambicioso. Claro que sí, que cousa tan horrible, non? O cambio climático e a contaminación deixan en mínimos históricos a produción do mexillón en Galicia. Sí, é unha preocupación. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Mexillón de Galiza sinala no seu boletín de xullo que en 2023 a produción de mexillón marcou o mínimo histórico nos últimos 30 anos. As cifras de 2023 representan unha caída da produción do 19% en relación co ano anterior.
O impacto económico destas cifras son de relevancia nun país como a Galiza, que concentra o 13% da produción mundial de mexillón. 13% da produción mundial de mexillón, só por detrás de China e de Chile. A importante caída da produción do mexillón nas rías é motivo de preocupación no sector e na comunidade científica. As elevadas temperaturas da auga deron lugar a maiores desprendementos de mexillón das cordas e tamén a un menor crecemento. Así que o cambio climático e a contaminación son os responsables desto que está a suceder coa produción de mexillón. O aumento da auga doce vertida polos ríos provocou episodios prolongados de baixa salinidade nalgúns dos principais bancos marisqueiros de Galicia, coa conseguinte debilitación e mortalidade dos moluscos bivalvos. A ver esta outra nova. Cerámica, arxila e tradición en Buño. Esta é unha linda nova, porque estamos en momentos en que se está producindo a tradicional mostra de olería en Buño. Ajá. A cerámica de Buño, en Malpica, Bergantiños, ten orixes ancestrais que se remontan varios séculos atrás e que converxen dos días 1 e 2, entre os días 1 e 4 de agosto, ou seja, hoxe é o último día, na mostra de olería de Buño. Este ano decorre a súa 39 edición cun amplo catálogo de actividades ofrecidas e organizadas pola Asociación Oleira do municipio no Parque Luciano García Alén. Ao longo destes días, o municipio leva a cabo un festival cultural que inclúe exposicións, demostracións oleiras en vivo, talleres para persoas adultas e tamén para crianzas, sen esquecer a música. Vamos a ver se non trae problemas isto. Advirten que aparecen bolas de fuel en varias praias galegas. Sí, a organización Noia Limpa denunciou a aparición de pequenas bolas de fuel oil en varias praias de Galicia, sobre todo no litoral da Mariña, no norte do país. A través das súas redes sociais alertan de que as bolas son difíciles de ver e os bañistas están a pisalas e quédanselle pegadas nos pés. Están investigando a súa orixe, pero aínda se descoñece. Nun principio parecen hidrocarburos moi degradados de orixe indeterminada, xa que as imaxes satelitais recentes non alertan de ningunha detección, nin hai noticia de ningunha descarga operacional nin accidental. Pero un misterio. Ali están. Hai un misterio. Bueno, a historia da lingua galega vai vir ilustrada. Sí, a área de normalización lingüística da Universidade de Vigo ven de editar un libro de historietas que narra a historia da lingua galega desde o seu nacemento ata a actualidade, unha homenaxe ao idioma propio. O libro titúlase A Lingua Galega. É a propia lingua quen asume o rol de narradora para contar a súa historia. É o idioma quen rememora os fitos que marcaron a súa evolución ao longo dos séculos. Desde a Idade Media, cando era a lingua falada por toda a poboación, ata a actualidade, cando, según di o libro, cada vez contan menos conmigo, sobre todo a rapazada. A estrutura explica o desenvolvemento da lingua como un dos símbolos máis representativos e importantes da Galicia, cos seus períodos de esplendor, pero tamén de escurantismo, logo rexurdimento e tamén represión e clandestinidade. E falando... Interesantísimo eso, interesantísimo que sexa en forma de historieta. De historieta animada, para que chame máis atención, non? Porque sí, sobre todo para a xente máis xoven, claro. Bueno, pois falando da lingua, podes falar en galego os carunchos? Vouche dicir a verdade, podes falar en galego, é a túa identidade, por iso debes facelo, por iso debes facelo, por iso debes facelo. Vouche dicir a verdade, podes falar en galego.
natural. Podes falar en galego, se aínda non o ves. Será porque estás cego, será porque estás cego, será porque estás cego. Da forma máis natural, podes falar en galego. Xa que chegou ata nós, podes falar en galego. Tamén sería importante que chegara aos nosos nenos, que chegara aos nosos nenos, que chegara aos nosos nenos. Xa que chegou ata nós, podes falar en galego. Arriba que vamos, a Xuquita. Simplemente porque noso podes falar en galego. Cada pobo a súa lingua, faino tamén ti sin medo, faino tamén ti sin medo, faino tamén ti sin medo. Simplemente porque noso podes falar en galego. Da igual onde te atopes, podes falar en galego. Sexa na praza da vila, ou na leira abrindo rego, ou na leira abrindo rego, ou na leira abrindo rego. Da igual onde te atopes, podes falar en galego. Como esta terra é distinta, podes falar en galego. Dende a terra ata o mar, dende as montañas ao ceo, dende as montañas ao ceo, dende as montañas ao ceo. Como esta terra é distinta, podes falar en galego. Bueno, amigos, agora Ana vai abrir a axenda do patronato. Sí, así é, porque temos moitísima cousa para comentar. Venga. En primeiro termo, as dúas actividades que terán lugar esta semana, o venres e o sábado. O venres 9 ás 7 da tarde, teremos a presentación do libro Un viaje sin retorno, do sociólogo Bernardo Hochman Piñeiro, baseada na vida do seu avó materno, e que percorre ao longo do libro un século de acontecementos históricos. Vai ser presentado pola doutora Nedi Varela, vai estar, aparentemente o libro está moi bo. Isto será entón o día venres, o próximo venres ás 7 da tarde. Que ben que se recorde, verdade, de alguna maneira, el recorda a súa boa. A vida do seu avó claro. É tamén ao longo dos sucesos que por esa época sucederon, ¿no? Claro, históricos ao longo dun século, así que vai ser moi interesante vinculando a vida do seu avó cos feitos históricos. E logo, ao día seguinte, temos novamente unha película, tivo moito éxito a primeira, de maneira que esperamos que vaya moita xente tamén nesta segunda oportunidade, do ciclo de cine Mestre Mateo, que vai ser este sábado próximo, o sábado 10 de agosto, ás 4 da tarde, a película Fatum. É un filme tamén bastante coñecido, do ano pasado, rodada na Coruña. A película foi rodada na Coruña, protagonizada polo galego Luís Tosar, un actor moi coñecido. E tamén é dirixida tamén por outro galego, Juan Galiñares.
narra basicamente, para facer un breve resumo, narra a historia dun home que é protagonizado por Luís Tosar, que lle promete a súa muller que deixará atrás os problemas que ten co xogo. Trátase dun thriller dramático. Así que, bueno, sobre eso é que trata este filme, entón, que se chama Fatum, e que poderemos ver, por suposto, totalmente de balde e gratis, no Patronato, o sábado, unha linda actividade de sábado, ás 4 da tarde, para ver todos xuntos esta película no Patronato. Bueno, para a semana que ven... Para a semana que ven, antes vouche comentar o que pasou onte no Patronato, que tivo lugar a exposición de debuxos dos nenos da Escola Galicia de quinto e sexto año, que debuxaron sobre un conto que narrara a nosa compañeira Nené. Nené foi á escola e narrou un conto chamado Herminia, e os nenos comprenderon perfectamente o conto. Cada un debuxou distintas partes, o que máis lle gustou, o que máis lles impresionou do conto, pero unha exposición preciosa que encheu a sala, o salón de actos do Patronato. As paredes estaban cheas de debuxos dos nenos, estaban as docentes da Escola Galicia, que ben. E os pais dos nenos, os nenos mesmos que botaron ali unha foto con todos os nenos, os docentes, as autoridades, porque tamén estaba a delegada da Xunta de Galicia, Elvira Domínguez, e unha actividade que levaron en conxunto o obradoiro de contacontos e o obradoiro de óleo, verdad? Coordinados por Susana de León e por Carmen Viqueira. Así que foi unha actividade preciosa. Unha tarde, logo os nenos ali merendaron no Patronato, consultaban os libros que temos para nenos no Patronato, así que foi unha actividade preciosa. Esta foi a primeira parte, logo virá o mesmo farase co terceiro cuarto ano, e logo tamén cos nenos de primeiro e segundo ano. Así que, bueno, logo xa diremos o que vai suceder. Pero é unha maneira de traer a Escola Galicia ao Patronato. Sí, a ver, co tema da pandemia cortouse un pouco esa relación. O Patronato estaba participando a través dos contos na Escola Galicia, pero a partir do 2019, coa chegada no 2020 da pandemia, cortouse esa relación, e por sorte agora volvemos outra vez a retomala. Así que, bueno, eso foi onte, unha actividade preciosa. Bueno, ven su día, claro, porque se ven o día de Galicia Mártir. Exactamente, o día de Galicia Mártir vai ser o día venres, 16 de agosto, o próximo venres. En esta oportunidade celebraremos o día a través da exhibición dunha película de Xan Leira sobre a vida de Alexandre Bóveda. Que ben. Así que o venres 16, isto vai ser para a semana seguinte, verdad? O venres 16 ás 7 da tarde, un filme sobre a vida de Alexandre Bóveda para celebrar o Día de Galicia Mártir, e o día seguinte, sábado 17, está programado un chocolate e bingo, pero eso xa é outra cousa. Xa falaremos na semana que ven. Esas son actividades para a semana que ven. Pero recordamos entón, esta semana, o venres 9 a 7 da tarde, a presentación do libro Un viaje sin retorno, coa presentación de Nedi Varela, e o sábado 10 ás 4 da tarde, a película Fatum no ciclo de cine Mestre Mateo. Vamos a poñer música a todo isto. Cando era na máis que vento e fume dado vento, sen sempre un alma pura, un sentimento de rousas e de estrelas, primavera. Vento, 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 vento. Unhos anos despois o céu inferno de un bosco escomenzado a abrirse a vida, dixeron un veneno
A vida che moi dura, moi sofrida, despois da primavera ven o inverno. vento, vento, vento. Agora pola terra camiñando, loitando coa vida en contra da vida. Non oye máis que pranto e xiada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, dice nada, dice nada. Vou andando silandeiro pola chaga compartida, Porque non me din nada, porque non me din nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada. Amigos, durante varios programas vimos pasando esa bonita canción Campanas de Compostela que canta estupendamente Francisco, ¿verdad? Bueno, pero hoxe vamos a contar non da canción, vamos a contar a historia de esas campanas, as campanas de Compostela, de Santiago de Compostela. No ano 997 despois de Cristo, a cidade de Santiago foi arrasada polo caudillo andalusí Almanzor. O seu obxectivo era aumentar o seu poder persoal, pero tamén atacar o que era un dos máis importantes centros de peregrinación da fe cristiá. As tropas de Almanzor saquearon a cidade durante unha semana. A catedral foi en gran parte destruída e as campás foron roubadas e levadas ao califato de Córdoba. A pesar diso, a tumba do apóstolo foi respetada e non sufriu dano algún. O relato popular di que as campás foron trasladadas polos esclavos cristiáns percorrendo a pé os 800 kilómetros que separan Compostela de Córdoba, pero isto non está recollido en ningunha fonte ou documento histórico. Non sabemos en realidade como foron levadas as campás. Tras a reconquista de Córdoba polo rei Fernando III, foron refundidas todas as campás orixinalmente roubadas para elaborar novas campás e devolvelas a Compostela. O día de hoxe, a catedral ten en total 18 campás distribuídas en diferentes torres. Durante séculos, as campás desenvolveron un importante papel no pobo, anunciando feitos importantes para a comunidade, marcando o ritmo da vida diaria ou diferentes momentos da liturxia. Cada campá ten o seu nome propio e o seu sonido único. A Torre das Campás, no lado sur do Obradoiro, contén 7 campás, pero como se chama? A máis grande chámase Santiago o Maior. Ten máis de 2 metros de diámetro e pesa 3.500 kilos. As outras 6 campás desta torre chámanse Bacante, Prima Bárbara, Fogo, Prima Salomé, Ánimas e San Luís. Na Idade Media, esta torre foi testigo dun destacado feito histórico. Os ciudadás compostelanos rebeláronse contra a nobleza. Entón, o bispo Xelmírez e a raíña Urraca refuxiáronse nesta torre das campás e os sublevados, para obligalos a sair, tentaron prender fogo á catedral. Finalmente, o bispo Xelmírez logrou fuxir, pero non así a raíña Urraca, que foi atrapada. A outra torre da fachada do Obradoiro é a Torre da Carraca. Chámase así polo instrumento de madeira que ten, usado para anunciar os cultos en Semana Santa. Conta a lenda que o ruído da carraca fixeron creer ás tropas napoleónicas que se producira un levantamento popular e por eso marcharon, pero é unha lenda. Por último, temos tamén a Torre do Reloxo. E nela a máis famosa das campás da catedral, a Berenguela. A Torre da Berenguela ten a mesma altura que as torres da fachada do Obradoiro. Alí se atopa o reloxo, un reloxo moi particular, porque só ten unha agulla.
Non necesita dúas agullas porque a hora márcana a campá. A berenguela é a campá máis grande da catedral. Pesa nin máis nin menos que 6.000 kilos. Máis de 6.000 kilos. Máis de pesa. 6.000 kilos. Como non podía ser doutro xeito, estando en terra galega, tamén a berenguela ten a súa lenda máxica. Din que se algunha noite a berenguela toca 13 campanadas en vez de 12, o demo gozará dunha hora ceibe para andar pola cidade. Pois vamos a escoitar a Francisco. As campás de Compostela. Hai un camiño no ceo, hai un camiño de estrelas, e hai ao final un destino que o lonxe te espera. Levántate, peregrino, que horizonte clarexa, e homes, mulleres e críos seguen xa lúa estela. E o corazón e faga chamas, se a tua esperanza fraquea, e que a tua fe se de alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, esa no ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Speranza fraquea, e que a tua fe se de alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, besa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Que se Deus o permite, esa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Bueno, amigos, con esta hermosa canción despedímonos para hoxe e recorde que volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia. E que o venres esperamos a todos ás 7 da tarde para a presentación do libro no Patronato e o sábado para a película Fatum. Bueno, pois está dito, hasta o domingo que ven. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.